Sí, intentarei ser breve, o máis breve que poida. Presentamos esta moción no día de onte, por vía de urxencia, porque nos vimos obrigados a facelo desa maneira. Usted justifique a urgencia que é para o que estamos. Porque senón non vamos darnos conta se é urgente votar esta moción ou non, se non nos justifica a urgencia e nos dice que non presentou todo o demais, eso non nos importa máis, porque nos importa saber se é urgente ou non é urgente, tratala hoxe. Eso é, como dice a palabra. Señor Alcalde, se teño asignado o uso da palabra, quero facer o uso da palabra, precisamente. Non podo facer unha argumentación se estou sufrindo interrupcións cada pouco. Sí que pode, que está ahora no uso da palabra. Pero os debates dirigen ao alcalde. Espero non ter interrupcións cada 5 segundos. Está claro eso, verdad? Perdón? Está claro que os debates os dirijo ao alcalde, ou eso non ten claro tampouco. Sí, pero espero que cando se me asigna o uso da palabra poida facer uso dela. Por eso vai a facelo ahora. Vale. Dicíalle, presentamos esta moción no día de onte por vía de urxencia porque nos obrigaron a ilo, porque nos vimos obrigados a facer isto. E, por tanto, que temos que explicar o porqué de utilizar esta vía. Esta moción foi registrada en tempo e forma o día 19 de febreiro deste mes, xunto coa outra que xa pudemos debatir no pleno de hoxe. As dúas estaban registradas perfectamente antes da conformación da orde do día deste pleno, antes da celebración da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e antes da conformación da orde do día da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. Porén, o alcalde decidiu que unha das nosas mocións non debía estar na orde do día da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. Decidiu de maneira unilateral. Das dúas escollidas, das dúas presentadas, escolleu unha, sin preguntarnos sequera, meteu na orde do día da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, insisto, sin consultarnos. Non é a primeira vez que sucede isto xa sucedeu no pleno de decembro, como recordan, malia que se pediu o uso da palabra para defender a urxencia desa moción de maneira oral antes dos rogos e preguntas, pois tampouco se nos permitiu defender a urxencia nese momento. As compañeras e compañeros, por tanto, do pleno non tiveron acceso a esa moción, non era a nosa pretensión que isto se debatira desa maneira. A cidadanía a que nos representamos, guste ou non guste, non tivo un representantes que puderan facer exercicio dos seus dereitos como tales e lesionanos os nosos dereitos fundamentais como concelleiros ou non incluir esta moción. Remato xa con dúas reflexións. A primeira é de corte xurídico. Incluso aquelas potestades que son discrecionais na administración teñen control. Unha persoa non pode facer o que queira, cando queira e como queira dentro dunha administración. Hai elementos de control. Un deles os elementos reglados. Esta nación tiña que estar na Comisión de Asuntos do Pleno e outros dereitos fundamentais. Insisto, guste ou non guste, nós como concelleiros temos dereitos fundamentais e un deles é o de representación política. A segunda reflexión, e con isto xa remato, é de corte político. Nun Estado social e democrático de dereito, quen actúa como quere, cando quere, sen ningún tipo de control, ten dous nomes posibles. Ou é un tirano ou é, en todo caso, un cacique. Veremos en que situación estamos neste Concello de Outeiro. Nada máis.